Multiusos Fontes Dosar e Complejo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Que tal están? Benvidos e Luns e como sempre os Luns toca falar de deporte neste caso imos falar dese de partido entre o Obradoiro e o Murcia do sábado un partido que tivo dúas lecturas os homens de Moncho Fernández chegaron a ir perdendo de 20 puntos e case gañan ese partido imos ver un resumo Iro descanso con 19 puntos de vantase pro Murcia é unha parte desta historia que lle faltou o case para ter un final feliz case gaña o Obradoiro, que na segunda metade saiu completamente cambiado e chegou igual ao marcador 66-66. Foi outro partido e a vitoria puido decantarse tanto para un lado como para outro. Se ao principio todo lle saía ben o Murcia, os de Moncho Fernández decidiron facer un intercambio de papéis, arroupados pola súa afección e facendo ese exercicio de fe tan necesario cando as cousas non van ben. O Obradoiro comezou a crer en si sí mesmo nas súas posibilidades e no seu potencial, pero sobre todo no seu traballo. O equipo reaccionaba e a remontada era posible. Estes foron os minutos de ouro do Obradoiro, que comezaron cunha tripla de Corbacho e que pechaba Buford cunha canastra o remate do terceiro cuarto. O Obradoiro perdía finalmente por primeira vez nesta temporada no multiusos de Sar, pero deixaba esa sensación de que non se dá por vencido e é capaz de cambiar o guión dun partido. Por certo que este encontro que remataba con 69-73 deixou nos os primeiros minutos na liga de Robbie Hamel recuperado da súa lesión e a homenaxe a Bernard Hawkins. A afección e o club quixeron recoñecer o traballo do americano que deu a xudar o equipo durante dous meses. Jop rematou o grande a súa misión de rescate esta campaña no Obradoiro. Dese partido entre o Obradoiro e o Murcia, imos falar cos nosos convidados hoxe aquí na mesa, no plató. Temos a Cristina Guillén, xornalista del Correo Galego, habitual desta tertulia. Cristina, benvida de novo. Benvida, boas noites. Temos tamén hoxe unha novidade aquí con nós acompáñanos Tonecho Lorenzo, exxogador do Obradoiro e afeccionado acérrimo. Tonecho, benvido a nosa tertulia moi boas. Moitas gracias, moi boas. E temos a Mozan, eh, coordinador das categorías base do Obradoiro, tamén habitual da tertulia. Mozan, benvido. Hola, boas noites. E saudamos a Jacobo Rey, que nos acompaña sempre aquí no, no plató, se non puido estar, pero mandamos tamén un, un, saúdo. A próxima vez estará aquí con Tonecho, que sei que tedes ganas tamén de, de estar na mesma mesa. Imos comenzar comentando ese partido e dicía eu que o mellor unha doble lectura, non? Porque foi un partido que parecía perdido e a gañando o Murcia de 20 e ao final remontou o Obradoiro. Como foi para vos o, o partido este? Moza, como se remonta, como se chega a remontar un partido como o do sábado? Home, é fácil, non? Deducir que o partido tivo dúas partes ben diferenciadas, non? Eh, a mí gustaría salientar que a diferencia eh, dos 20 primeiros minutos no, no marcador eh, tamén ten moito que ver co bo que hacer de, do equipo murciano non? a verdade que hai eh, momentos nos que son capaces de encontrar os seus tiradores, ten un porcentaje de acierto altísimo en estos casos sempre é difícil valorar eh, hasta que punto é mérito e de mérito do, do, dun rival ou do outro non? pero eu teño claro, por exemplo, se lembramos hai 15 días aquí, eh, cando nos xogamos contra o equipo sevillano, a primeira parte nos estamos eh, tamén con un porcentaje certo, moi moi grande, non? Bueno, pois tamén ten moito que ver o mérito nese caso do Bradoi, non? Pois pues, día acontece máis ou menos o mismo, non? Murcia xoga unha excelente primeira mitad. E como remonta o Bradoiro? Pois porque a estrategia defensiva do segundo tempo é totalmente diferente e colapsa perfectamente a, a Murcia, non? A zona pres do Bradoiro, a defensa de, de, Xustis, a verdade é que lle rompeu o guión a, ao equipo murciano, E unha vez máis tamén hai que destacar pois eh, o sexto xogador do Obradoiro que a afición que estuvo como non había estado en toda a temporada hasta o momento, non? Cristina, Cristina sempre che deixa a primeira palabra, eh, moza. non, eu creo que ademais, eu creo que o Obradoiro tiña en frente un moi bo equipo, non? A mí Murcia Eh, por plantilla, pois, un dos equipos, eh, bueno, eu creo que dos mellores que tivo a, a, todo o momento o Brodoiro, e o, sobre todo, ese acerto tamén que de 9 de 13 en triples que tivo no, no, no primeiro tempo foi, bueno, foi decisivo o gradoiro visto desbordado no primeiro momento por ese, por ese acerto, eh, bueno, prácticamente cada acción que tiñan era canasta, eh, non soubo pues, levar ese momento ao ritmo. Non? Eh, eu quedome sobre todo bueno, pues, para mirar o lado bo pues, de ser ese de, de novo da, da afección, que tamén, bueno, pues, que dicía Mozan, que volveu ser clave, e, eh, bueno, de cousas puntuais que tamén se poden ir sacando o que non me gusta, xa levamos bastantes jornadas como para salientar, ou eh, bueno, non sei se se pode facer algo, simplemente queda a estrategia da pataleta, e o tema das, das defensas que están tendo cos xogadores do grado de Ironami, o tema do Corbacho, que Corbacho cabe os partidos con solamente unha falta provocada, pois pues parece pareceme un pouco, non sei, chamativo, cando menos, non? E tamén o tema de Kendal, que tamén lle dan por todos os lados, e parece que leo que está dando bueno, creo que son cousas que hai que ter un poquinho, bueno, pues que hai que, que destacalas tamén, non? E ton hecho, como viviste ti? Dabas por perdido o partido ou esperabas que pudera pasar o, o, que pasou? Hombre, hubo momentos que efectivamente eh, pe, parecía que íbamos perder, non? O que pasa é es que sempre se queda esa, esa sensación no corpo de que, bueno, teñen que peor non o podemos facer, entonces a pouco que fagamos o equipo irá para arriba. E, eh, antes o que decía tanto Mozan como Cristina do primeiro tempo que eh, eles este, eh, tiveron un, un, pues, la verdad, metían todas no? eu penso que máis noso problema foi máis que creo que ataque que defensa, inda que defensa podíamos ser un, no, mellor un, un poquinho máis activos non sobre todo en momentos de, de, pues, de rebote ou tri, as triplas que han tirado eles eh, a veces punteadas, non? Que é o que máis eh, lle doe a un, a un equipo, ao xogador, se te, te pon a man encima e me a metes a... Eh, xa me, me un pouco a moral. Pero penso que eh, o ataque f, uh, foi peor casi que nosa defensa, por lo menos para mí, eh? porque en ataques hubo momentos de pases sin risco perdidos. Eh, Pois pues, o xogador que está solo e non tira, se dá ao compañeiro que ten a, a o defensor pues, defendendo moi ben a línea de pase e nos roban o balón. O sea, unhas cousas que hasta ahora non, non había visto no gradoi, non? non? Entón, claro, vou pensar que efectivamente que ten, tamén oi, temos dereito pues, a estar algunhas veces, pois pues, mira, en este caso o primeiro tempo estuvimos eh, pues, mal e, sin embargo, o segundo tempo xa era outra atitude, non só defensiva, sino ofensiva, de, de 25 puntos no primeiro tempo, creo que hemos metido eh, 44, non? porque metimos 69, eh, o primeiro tempo levamos 20 de valoración negativa, mitad da xente, e acabamos, eh, fíjate, eu que sou o enemigo das estadísticas, con 75 de valoración, eles con 60, e perdimos, a ver que me lo explique alguén. Non? <laughs> Temos máis valoración eh. que, que o murcianos. Sí sí, pero 15 puntos máis sí. de valoración Hemos hecho 55 de valoración En o el, el segundo tempo Que iso é es, altísimo ¿no? eh, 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 perdes, ¿no? E perdes, non? E depois, claro, o que dicía Cristina ¿no? Después analizaremos máis adiante Pois pues, o tema de, de os árbitros e o tema De outras cousas, non? Estás de, ¿no? ¿Está de acordo no que ton hecho? Que igual en ataque tampouco Esteveron finos? O peor que noutros partidos? O que estamos acostumados? O que é verdade é que eh, todo está cohesionado entre si, sí, non? Eh, pois eh, o ataque retroalimenta a defensa e viceversa, a defensa retroalimenta o ataque, non? Cando non estás eh, pois eh, ben un dos aspectos do, do xogo, pois eso repercute no, no contrario, non? Eh, a segunda parte, pois precisamente gracias a esa estrategia defensiva, eh, o equipo empieza a sentirse a gusto, empieza a contrarrestar a, a, a Murcia, en ataque, pois como ben decía él tamén, pois pues todo parece parece diferente, ¿no? Ambas cousas se, se retroalimentan, unha ¿no? Una ca outra, Cristina ¿no? eh, Non sei sé si se porque este fin de semana me vestín a camiseta de forofa e o vin desde a grada <laughs> e a perspectiva é diferente pero eu tamén hai xogadas que se me veñen agora a cabeza por exemplo, os uns por uns que estaba facendo Oriol eh, no poste baixo pois pues eran xogadas que o Murcia tampouco tiña que facer o, a, pois, pues, a suda porque o, o defensor estaba Bueno, batendo, pero literalmente, contra Oriol, lle eh, provocaba que non pudiese facer so, a xogada, nin, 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 meter a canasta, nin o cancho que, que sempre fai Oriol. Eu creo que a, a agresividade defensiva, tamén que tivo, bueno, agresividade bendita ou non bendita, como que éramos cada un, do, do Murcia tamén, bueno, provocou esa, esa bueno, que se lle fose un pouco a cabeza, por decir de forma, a hora de ir a hora de, de atacar, non? Se vou demasiado limitado a a mover o balón, a ir buscando, eh, bueno, non se sentiron ningún momento cómodos ou coa co liña normal de ataque que ten Obradoiro non? Tiña que buscar diferentes opcións e non estaba bueno, a gusto en ningún momento no, no primeiro tempo no, co, con que era o ataque. A min atrás non me, non me disgustaron, non me pareceu que o Bradoiro vais pues, seus lazos, nin que estivesen unha actitud diferente ou que non estivesen centrados. Pareceu moi máis que eso que estaban demasiado... Bueno, obcecados o mellor con que estaba facendo diante como para, Eh, o Murcia tiña o seu día en momento, non creo que foi un pouco, a miña perspectiva, eh. Non sei, nos falamos de dende de, de o punto de vista do obradoeiro, pero non sei que pensades que puido pasar no Murcia, porque un equipo que vaia con esa vantaxe de de 20 puntos, non sei que lle pode dicir o adestrador cando se ven despois tan apretados para gañar. Que que credes que se, se fora ao revés, no obradoeiro que pensaríades? Bueno, se están vindo nos partidos <coughs> en, en, bueno, en todas as categorías, pero na CB, que é a que máis estamos seguindo, que concretamente onte o Valencia gañaba de 18 puntos e perdeu co caja laboral. Outro día outro equipo tamén iba remontada, hai, non? Que, que pasa? Que se si eu sou adestrador do Murcia, para primeiro, so, se si sou adestrador do Obradoiro, xa no descanso, pois, pois Moncho xa habrá feito algo porque, mira, a transformación xa foi eh, totalmente oposta ao primeiro tempo. E o adestrador de Murcia, <coughs> no descanso, si, eh, me imagino que xa habrá dito aos jogadores eh, eh, empezamos de cero, ollo a estes minutos do, primer, do terceiro cuarto que, que non vais en a den, nin a do, vamos a seguir así, porque se si non queda moito tempo, me imagino que xa habrá dito que non está todo gallado, vamos, eh, penso eu, non? Vos como pensades que o viviron? O né? meu procurador otro... sorprende eh, que as defensas da, do terceiro e do cuarto cuarto a, a Murcia, non? É a primeira vez na tempada que, que a realiza e eh, a verdade é que colasou absolutamente o ataque do, do equipo pimentonero, non? Eh, é, Óscar Oscar Quintana o que o rematar o encontro o primeiro que di que hai intres, moitos intres nos que o seu equipo acaba xogando a, a balón mano, non? Entón eu creo que, bueno, eh, hai que salientar o, o da afición porque sempre é moi importante pero bueno, tamén hai que dar o valor justo e necesario a ese cambio de, de estrategia defensiva que para min é definitivo, non? para que o Obradoiro poda remontar o encontro. Isto como decía que si o Obradoiro se pusese por diante o partido gañaba, pero no, faltou a puntilla, non? Para... Claro, eso é es difícil empatados. de saber. Son sí, pues, Detalles. Claro, sí. O, gancho sí, de Oriol, equipo, o tiro eh? libre de Kendall, o tiro okay. libre de, de Oriol tamén, unha entrada de Andrés un pouco precipitada, outra de Díguer que tirou a Remanguillé, que... esos detalliños despois Imagínate. chega o veterano como Berni Rodríguez, e nos mete unha tripla e aí nos deixou pois medio tocado. No? Sí, e depois, claro, toda a xente protesta os pasos de, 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 de Andrés. de Andrés, eh? que efectivamente foron, para mí, creo que foron pasos. Eu Temulosa vi varias agora, veces eh? e foron pasos tamén onte eh, no Choni na jugada clave do Valencia de Caja Laboral, de Caja Laboral tamén queda sin pase, da, da un medio pase para diante, se la dá a cosera a, a escolta que lle mete a triple e gaña o no partido pero es que hai que ver como Corbacho sale de un bloqueo como todos os bloqueos con o xogador a Chepa eh? Sí. E aí oh, eh, están todos pendientes de Andrés, pero nadie está pendiente do defensor de, de Corbacho que, que lle está facendo a falta. No? Que eu penso que o club xa tiña que levar un escrito educadamente, a ACB de que eh, de acordo que no, Corbacho non é Navarro nin Rudi, pero se está gañando os galóns eh, de Paselo, entón eh, o primeiro ano, se os acordades de Costas Basileiadis, que lle daban tamén nos, nos, nos cortes por abaixo de esos dobles bloqueos que hai, no? pois o agarraba e tal, hasta que o cuarto partido, me acordo un partido na televisión de abaixo, empezou a xa sa, aos árbitros pe que lle foron collendo un pouquiño xa de respeto. Pois aquí igual, hai que dicir, mire, eu mando o vídeo, es que lle están agarrando de de cortes nove. Entón xa non digo que pites os nove, porque eu penso que para un se si das 20 leñazos, che van pitar catro faltas. Es máis ou menos a estadística é así, pero por lo menos Oye, unha cousa son un rebote que lle mete un codo, pero outra cousa é, se si teño unha xogada diseñada para el, e o están agarrando, xa no primeiro corte, xa asogadas e se me vai o traste. Entonces non é non, estuve, non é susto, non. Mirando pola mañan o tema da, das faltas ah. recibidas, eh est, creo que a, que acabou con máis con máis faltas foi con Tres, non? É increíble que un xogador que, bueno, que focaliza tanto o xogo como como Corbacho, e da maneira que o focaliza, pues, non non reciba, acabe con este tipo de estadísticas, non? A mí sorprendente. Co 50% do do que lle a Navarro eh, creo que xa nos conformábamos, non? Igual o extremo oposto, que a no Navarro non se lle pode casi nin tocar, pero... A Navarro ou Rudi, que Rudi sí. tamén fai, ten un contacto, fai tamén as paventos sí. de, de, decir, eh, eh tranquilidade, e cambio corbacho, como é educado, ese é o problema, e no, a veces eh, hai que ser educado, pero que ser rata e pillo e comer a orella ao árbitro, oi, que me están agarrando seguido está xogando na casa. Aunque tamén o tema do arbitraxe, no además pois que é unha peaxe que o Obradoiro ten que pagar, non, porque bueno, non pagou o primeiro ano, non. Xa, pero eh porque para min ainda máis angrante que que o de Alberto que efectivamente aíntres que eh roza o escándalo é eh, con equipo como o Obradoiro que, por exemplo, eh temporada anterior eh, esta tamén xoga moitísimos balóns interiores e ao final tive o número de faltas recibidas por Obradoiro sí. é mínimo, non? É decir, é un equipo que pon o balón tantas veces nos seus hombres grandes o normal, o lógico é que reciba moitísimas máis faltas das que, das que por costume e por media está recibindo Obradoiro pero bueno, eu penso que eso xa, temos que darlo un pouco unha batalla entre sí. comillas por, por perdida, bueno, porque vai a ser así durante, me temo, durante toda a tempada. Sin embargo, onte 27 lle pitaron a Murcia e a nos 20, cousa máis ou menos, ainda sí. menos no, máis. Claro, pero el, non é comparable, no, o número de valores interiores, decir, do Bradoiro... Pero, do pero con... a Oriol lle pitaron no... sete cobradas, o sea, que forzou el. Sí, no. Que está pero que en a corbacho no tres. Cando... pero... Sí, bueno, pero... proporcionalmente claro. non se ve, no campo sí. non se ve esa, esa diferencia, ah. non se ve que os jogadores poñen o corpo, pero, que os xogadores empurran, que os pero, jogadores... Pero, queréis, aparte, eh, os árbitros, eh, me estou fixando que teñen erros técnicos graves. Outro día un xogador recibe en dous tempos e... Eh, como quería salir pues, eh, si de, por o lado esquerdo, pues resulta que cambio o pivote, eh, e Esos son pasos, porque se si eu teño un pé de fixo o movo para salir co outro lado, e, eh, te fijas, diante o árbitro e, eh, eh, non, non pasa nada. E logo as fintas defensivas, hai moitos jogadores que fan o ademán de meter a man e sacar, que é unha finta defensiva, xa por oído, xa te están pitando. Falta, tranquilo, que non lle tocou. Además hai tres. <laughs> eh, esa noche digo nada nos reversos que unha xogada xa de, de, de toda a vida del baloncesto desde que se inventou o baloncesto e agora a mitad dos reversos están pitando a xente eh, eh pasos eh, e non che digo a Oriol que é o único noso en España debe haber dous como el que xogan de espalda se move os pés tamén que algunas veces se piten falta e non son falta porque non o arrastrou o pivote hai tres árbitros a veces son, fa, eh, son pasos pero outras veces non son pasos se si hai tres árbitros é eh, o xogador que vive como Oriol deso xa lle estás roubando, entre comillas, eh, o seu claro. traballo. O sea que, a veces, os árbitros tamén teñen que espabilar un pouco, porque os protagonistas son, primeiro, os xogadores, despois os adestradores, e despois é a afición. E eles son os que teñen que mantener pues, a justicia do, do que é o reglamento, o regulamento do xogo, pero non pode ser tío protagonista, caramba, porque, entonces en, mmm, adulteras o xogo. Eh? E non che digo, perdón, que se perdera por os árbitros, eh? que non... Pero te condiciona moitos detalles dun partido, vale? Condiciona, condiciona. <laughs> <laughs> bueno, ten razón, Antón, hecho que non se xan os protagonistas, polo menos. Imos ver agora ese, esa xogada de Andrés, onde pitan pasos, aí parece que non nos podemos queixar, non? Imos analizar. mozantiño claro de que eran pasos. Pero despois de ver eh, sí, eh de verlo no vídeo. Eh, eu, <laughs> sí, sí. A verdade eh en honor Nova, a, a verdade eh Alina na, na claro. pista era de fix. No, porque no partido está observando máis a saída de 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 Alberto de que que Andrés, non? Mm. Eh bueno, eh, me pareceu tan sorprendente é eh, que non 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 era capaz de de, de imaginarme que había hecho Andrés para que lle, lle pitaran paso. Efectivamente, na repetición se ve que son que son pasos claro, o flagrantes. O presidente que, que está frente a Andrés, o sea, a grada de, de os banquillos. Os que estábamos detrás non víamos ese pasito maior e sí. xa quedábamos a... Pois pues, imagínate, a, a barandilla, xa, había que ir a barandilla, xa, ali. Había que ver se si esos pasos se lle pitan a outros xogadores, na nos xogando na ya, casa, ya. co partido tan igualado, son cousas que, bueno, cabrean, ¿no? e non? Eu non te digo que non sexan ou non sexan, que fosen a condicionar o partido, que fose a cambiar algo. Uh -huh. Pero son cousas que, bueno, pues que hai que ver se si lle pitan a todo o mundo mesmo, ¿no? O que temos que facer uh -huh. é non regalar nada. Nós aquí os peregrinos veñen que teñen que deixar os cartos. non podemos regalar o primeiro tempo como outro día, sí. eh? E como anterior. Porque tal como estamos xogando, que o equipo está de para mí de maravilla, sin dar un paso adelante todavía os que deben, porque mira, es siempre tiran de carros mismos, a bella guardia. Entonces, y estamos esperando a Wifford estamos esperando a Diguar estamos esperando a Rafa Luz, que quizás se van adaptando. El otro día, el Mesri, el salar pues bueno, hizo ya cositas, ya, que también, pero se está esperando, a, el otro día también, hay que disculpar a, a Hummel, a ansiedade le pudo, é normal, el rapaz leva no sé canto tempo sen xogar mm. e queria agradar. Pero, e e oye, é normal, eh, hai que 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 cuidarlo e mimarlo que va a dar moita, moita gloria ao Obrador. Entonces, como se si o, o tipo ten para ninguna capacidade de mellora tan grande que hai que estar tranquilos, no senso de que pasa es que claro, nos estaba metendo xa as tapitas en Vitoria para ir ali, é <laughs> tranquilidade, hay que, que te... ainda se pode ir, pero primeiro a permanencia e despois o, o O, o premio do o que veña, ¿no? A mí, bueno, é un xocador que a xente se está dicindo a ver que pasa con él, que porque non dá máis e Búfor. A mí Búfor me está gustando, eh? A mí o, o que non me está gustando a é que vos un pouco te tiro, pero que a penetración está... No, pero, pero, Cristina, rojo, ten pero esperando un paso delante del del nivel que tiene este jogador. Porque sí. ano pasado eh, en Lucentum unha temporada que me cando ficharon a a a perdón, eh, estamos falando de Dwight, Dwight, a Dwight un fichaxe mm -hmm. pa, para nós unha maravilla. E este rapaz el otro en en Ohio, que é onde xogou el, xogou unha final universitaria. Mm -hmm. E fixo creo 17, 19 puntos con unos números, o sea, unha final universitaria non a xoga calquera, eh? No, pero as Entonces, Entonces un estamos esperando, penetracións que fixo son de, de que xogador, que, xogador ten, valente. eu lle veo algo, hai que esperar un poquinho, mm -hmm. pero que ten calidade. Pase que... Bueno, mozan que está nos adestramentos, sí. nos decir se hai eh, marxe de mellora. Eh. sí, pero... Eh, Primeiro que partir unha premisa, eh, que todos eles eh, traballan de arreo eh, uh -huh. extraordinariamente, eh, por a mañá, por a tarde, día sí día, día tamén, non? E despois hai que ten en conta que estamos a falar de, de William, é un xogador moi novo. É a súa primeira experiencia profesional é fora de, é, do seu país, non? Todo require e precisa de, de un tempo, non? O básico é que el poña toda a súa parte pois, pues, para realmente ser o xogador que, bueno, pois, pues, quizáis todos estemos esperando un poquito a, a ver, non? E eso está facendo, non? Con lo cual, bueno, pois, pues, tranquilidade, é a paciencia xusta que hai que ter, hai que ser justos, non? eh, cos xogadores nacionales eh, moitas veces esperamos por promesas hasta os 24 anos, pois pues, hai que ser, hai que facer o mesmo cos xogadores que ven de fora, non? É un, é un rapaz moi novo, igual que no caso de, de Pavel, non? Estamos a falar de xente que é a súa primeira experiencia profesional fora do seu país, non? Entón, bueno... Non, pero... Paciencia e tempo que, que hai unhas acaban encontrando o seu sitio Que teñen eh? uns sistemas, que teñen unhas jerarquías dentro do propio equipo Para quen ten que xogarse os balóns e que non pero físicamente eh, con calidade eh, teño moito talento, pois pues, recordo a xogada da semana pasada tamén de Pavel, pois pues, un mate que fixo, pois pues, eh, bueno, saltando case desde sí, sí. fora da uh -huh. zona, son xo se digo as propias dúas canastas que fixo Buford neste partido, pois de dúas penetracións de gran talento, unhas xogadas moi bonitas, además, máis plásticas nesse sentido, son xogadas que poden aportalo. Eu voto de menos que ao mellor o fagan máis. Sei que o mellor non é o que teñen que facer, O mellor non é o que selle se está pedindo nin o que, bueno, é o o, o que manda o guión, pero si sí, eu voto a veces de de menos para para, bueno, deses un poquillo que a, a a o ABC do do obra, non? Sei sí, que non sei se correcto, non é claro, correcto. Sí, eh, pero... pero... que han tenido durante estas todas estas jornadas eh, han tenido os seus momentos tamén nos, nos encontros estos xogadores dos que estamos a falar, non? Outro día en Zaragoza eh, Pavel ten uns bons momentos, William eh, no de derradeiro partido, me lembro tamén de Pavel eh, aquí contra Canarias, quero recordar que é, es, que tamén ten tres acciones moi importantes é moi difícil que os cinco xogadores que estén no campo brillen a ver nese, sí, nese sentido, non? Entón, bueno, pois por circunstancias diferentes, pois cada momento é para un xogador diferente. Os cinco brillar a vez é moi complicado, é prácticamente imposible, non? E se siguen adaptando, pois, a, a ao sistema do equipo, e a, a, filosofía deste equipo, a solidaridade que ten este equipo, a xenobresidade, que xa alevan anos, outros que o vemos, mira, que estos que ven se compenetran, porque te levan tamén tres anos xuntos, non? entonces un poquiño de, de paciencia con esta xente porque si o club o ano pasado tuvo a, a, a suma pontificia paciencia con Eliere e <laughs> con Milton <Newton> Palacio e <laughs> al final pois pues, casi marcharon como cracks entón hai que tener un poquinho máis con esta xente ¿no? Sabedes que o, o debate maior que hai así nas gradas con respecto aos novos é co posto de base que o mellor non acaba de convencer Rafa como o vedes vos? Pois, tres cuartas partes do mismo, non? Eh, ser pacientes, ademais, hai unha cousa que non podemos esquecernos, eh? eh temos, eh, entre comillas, marxen para ser pacientes. Agora mesmo o equipo está en unha situación extraordinaria. non? Eh, eu creo que o balance de 4-3 o firmamos todos que estamos aquí eh, ao comenzar a tempada cos, cos ollos pechados, non? Entón, bueno, pois temos ese marxen para, para ser paciente. Rafa, eh, de feito, nas dúas últimas jornadas que ha participado pois xa xogando con máis empaque, se lleve, bueno, pois con máis confianza en si sí mismo e demais, e así será dá co resto dos, eh, dos xogadores, non? Outro día Rafa fixe un bo partido, non? É eh, el o que pide o cambio a, mm. a Moncho, faltando non, non, me lembro ben cantos minutos, non? Pero xa xogou, pois, bueno, pois con, con máis saber estar na pista, non? Que é un pouco que se lle reclama aos que xoga de base, non? Que sepan entender, que sepan ler ben os partidos, non? Bueno, pois cada vez o va facendo, pois, pois millón, non? paciencia porque, repito, estamos moi ben, estamos 4-3, é un éxito extraordinario para o Obradoiro, a estas alturas de te tempada estar así, non? Eu creo que ao ano pasado a pasada, estas alturas estábamos dicindo prácticamente o mesmo de, de Palacio, non? Era un xogador pois, moitísimo máis bagase, moitísimo máis, máis contrastado que Rafa, non? En ese sentido, ben normal que lles que ah. teñan, bueno, que asustarse o que se está pedindo de novo. Mm. Eu, además, polo pouco que veus os entrenamentos, ti os ves máis, é un xogador que si sí, o da todo, que non lle podes, non lle podes criticar. Eso é a pena, e o que tamén sempre quere transmitir moncho nas rodas de prensa, non? Que non é porque non queira, nin porque non traballe, sino que lle costa, Traballa ten ten 20 anos, que son 20 anos. É, exactamente, é outro rapaz. Claro. É que está aí, confiamos que, Si, o mismo que Jorge Sanz, que é outro rapaz, novo O que pasa é es que en el tema de Rafa Que non hai que olvidarse que ten 20 anos Este rapaz xa con con 17, creo, aí tolle deu unha oportunidade non Unicaja, non sei se os acordades, cando tiña, me parece que era o Marcú lesionado, o Simon Williams, entón, lle deu unha oportunidade, e o fixo, pero fantásticamente ben. É máis, eu hasta cando vi, dixo, este rapaz gusta, mira, 17 anos, un desparpaso, forte físicamente, e... Eh, entón, non se olvidou, non se esquezou de xogar ao baloncesto, despois seguiu súa carreira <coughs> fora de, de Málaga, creo que despois había ido a, non sei sé si se estuvo en Murcia, logo a Alicante, el año pasado compartiu, non era John Parr, pero xogaba 18, 17 minutos, o sea, eh, con 20 anos, se xa estamos sacrificando ahora, un <laughs> mal asunto, non? Ah, no, confiamos eh. nel, en, o... en todo o que poida facer sí. ao longo da temporada. Eh, que... que... O mesmo que o outro rapaz, eh, Jorge Sá, que tamén hai que esperar, e, non... e seguro que o mellor, non, eu non sei, pero mozan sabrá máis, que os adestramentos axudará moitísimo, é xogador que, que, que a mellor se macha que tal, que tendrá momento, o seu momento ao, largo da tempada, non? Temos que ah. falar tamén de, de Hopkins, esa despedida de, de Hopkins que veu para axudar durante a lesión de Hummel. A máis, Cristina, xa sabemos que ten devoción. <laughs> que decimos de Hopkins? Cristina, que é o seu de, Cristina vai uno. chorar. <ríe> <ríe> no, no. Cal foi ese papel que el desempeñou aquí? Merecía esa homenaxe? A ver, se que hai moita controversia co tema da retirada da, camiseta e... Bueno, se é exagerado, non é exagerado. Eh... A ver... Lóxicamente, sí, un tema un pouco exagerado, non? Pola... Porque recordemos que o Bradoiro ten moitos anos de historia, ten moitos jogadores atrás que fixeron moito por este club sendo da terra e non sendo da terra, eh, bueno, pues, a lo mellor pues, neste momento pues, se foi un pouco das mans o tema. O homenaxe a mí si me parece eh, importante, a lo mellor, pues, mellor non tanto polo que fixo polo obradoiro, que fixo moito e eh, non só dentro da cancha, senón tamén fora, senón polo que significa Hopkins para esta liga, non? ven vendo partido tamén da propia que retransmitiu a primeira cadena, pois si dedicaron un tempo a falar desta homenaxe que se lle fixo en Santiago, non? Todo o mundo que, que ten un pouco de, bueno, sei un pouco do, que é a Liga CB, sabe do papel de de Hopkins ao longo de moitos anos eh por iso hai un par, un importante por iso creo que se merecía este recoñecemento eh bueno pois pues, onte tamén pois pues, eh falando coa xente pois pues, todo o mundo en Santiago que non está o mellor metido dentro do club pois pues por fora tamén fixo moito. A mí, pois, pues, decíame que era un xogador que todo mundo tivo trato con él prácticamente, pois pues, na tenda, eh, non sei, tomando na cafetería, un xogador super educado. Esos tamén son o tipo de xogadores que Santiago precisa. Somos unha cidade moi pequeniña e todos temos que facer obra, como se dicía o ano pasado. E creo que neste sentido, Hopis, pois pues, adaptouse perfectamente. Sendo un xogador americano, sendo un xogador que, bueno, fai voluntade por falar español, inda que non o fala todavía moi ben, é que é un xogador un pues, que non ten nada que demostrar, nin tiña nada que demostrar. Incluso pues, este ano veu outra vez a xogar, non sabemos o que será o seu futuro, porque con hobbies nunca se sabe, sempre teñe unha cousa, e ao final parece que ten forzas para seguir, e non sei canto máis quere tirar da corda. Pero bueno, eu creo que a Omena merecía por todo eso. E, bueno, a mí personalmente sí que me dá pena que se vaya, porque me gusta moito velo o xogar, porque disfruto, eh, coas cousas que fais, coas, un momento que non parece que non hai saído a balón, el sabe precisamente o que máis face para chegar a, a canasta. Eh, bueno, eu sigo vou votar de menos. Eh. Esperemos que Robin mo poña difícil, pero... Xa o dixo todo, Cristina. Eh? En calqueira caso, eh, creo que o gran homenaje a Bernard Hopkins ainda está por chegar, que é o que debería brindarle a Liga CB como xa fixo en moitas ocasións con outros xogadores que fueron eh, do, de, da, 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 competición non? Eh, Respecto ao que dixo Cristino está, eh, pois, pues Absolutamente de acordo con a ella, non? Hawkins é un A xa por onde está é un home que deixa guaya Deportivamente e este deportivamente falando non? E nexo un histórico do Obradoiro que, que opina de Hopkins? Pois pues, un xogador soga, como el Que leva casi o sea, anos e medio con nos Para min, calquer xogador que, est, que estive un obrador e deixou a pel por o equipo, xa merece cal, calquera consideración e, e calquer premio. Eu sou máis de construir que de destruir. Entón, a mí, que lle retiren a camiseta a Xoqui, a Xoqui, me parece fenomenal, como a, a, demais xente que mellor eh, pues, tamén o merece en, en no, no club, non? Sean xogadores ou sea xente que fundou o club, ou xente Pero ser moi negativo, porque xa... Sea eh, o peor que hai son as comparacións. Eu lle dou xe retiro a Mozen e non a Cristina. Xe, xe retiro a moza e tamén a Cristina. Non, non sei se me entendes. Non, non hai por que... Non, pois agora a moza non, porque só levou un no club. Non, a, moza e a Cristina tamén. O sea, penso que a xente que estuvo no club, e sobre todo o club como noso, que é unha familia, pois temos que ser máis positivos, non? No senso de que, a veces, oye, es que todo por, por esa lógica, non é que retirar a camiseta a ninguén, porque aquí nadie gañou unha Copa de Europa, ni nadie gañou unha Liga, non? Como pode ser pois, o mítico Fernando Martín que para descanse, o Corbalán, o Epi, o... pero se si somos unha familia máis pequena, pois, oi, por lo menos, ter cariño coa xente non? do club. Bueno, hai que decir que ton hecho ten unha camiseta que lle fixo o corbacho, unha camiseta, unha sudadeira, xa non me acordo o que era. Sí, ten a súa homenaxe e ben feita, eh? Mais <laughs> a homenaxe representando os veteranos, <laughs> non por Aquí hai moita máis xente que eu que merece moitas cosas no club, entonces outro día... Outro día falamos de de, <laughs> de, de, de ah, máis sí. de historia, falamos. Pois pues xa para rematar, dicíamos esa marcha de Hopkins que coa entrada de Hummel, que podemos esperar deste xogador? Outro día eran os seus primeiros minutos, xa decía Tonecho que saiu un pouco nervioso a querer facer moitas cousas, pero hai que dar o seu tempo, que esperamos del? Así rapidinho. Paciencia, bueno, no, é un excelente xogador, eh, eh, eh un home que va abrir moitísimo campo para, para o Bradoiro, é un anotador, un notable anotador, eh, o do outro día, bueno, pois, pues, eh, esperarlo hasta certo punto, non? Eh, encima, ademais, o primeiro lanzamento que intenta, bueno, pois, pues, eh, dos puntos, Bueno, efectivamente, despois estuvo un pouco precipitado ¿no? nos, nos tiros. Pero tamén, eh, volto a decir o mismo de antes, non eh, a primeira premisa para que Robi seja o xogador que todos queremos ver é o seu traballo cada día. En ese sentido tamén que este todo mundo moi tranquilo, que é un excelente profesional. ¿no? Eu creo que ten o listón alto, me refiro a que toda a xente espera moito dele. Outro día, bueno, escoitando no problema menos do partido do último partido en casa, estaba pues, o noso compañero de Bermúdez da Ser facendo unhas entrevistas a bueno, aos rapaces que estaban por ali vendo o partido, como con quem viñan, que lle gustaba o Bradoiro, e lle preguntaban a un xogador, non? A un, a un rapaz de ter nove preguntaba que xogador era o que máis lle gustaba do Bradoiro. Ele contestou, "Yo Robbie Hamel". E eu se relaxa a non sogou, non? Un pouco, sí. un pouco que, o, que, o que ven a reflejar o que está o que vai pasar con ele, non? Que todo o mundo espera moito, todo o mundo xa lle ten cariño, mm. cando aínda non o vimos, nin, non o escoitamos prácticamente, e eh, vai ter que, que demostralo. Eu tamén confío ele, ¿eh? además, bueno, hasta agora os fichases que están, se están facendo, eu creo que están todos moi acorde ao que, o quere, ao que vai ser o equipo, bueno, pues, só levamos sete xornadas, non? Eh, o sea, ojalá como te dicía antes me faga olvidar a, a Hopkins, tan por menos <coughs> un poquiño. <xas> o sea, pero claro, no no é no, <laughs> <risa> o que falaba antes do <coughs> hecho, no no caso no das camisetas, cando as comparacións son son odiosas, non. <laughs> <risa> Robbie James de Rod Camile, benhor que Severo Menhoques, non. Entón, o que non podemos caer en eso, non sí, sí. nas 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 comparativas, non. Bendito Bernardo <coughs> é bendito Robbie Hamill cando remate a tempada, pero sin querer comparar, non, porque As comparacións sempre son, son, son odiosas e moi pocas veces son xustas. non. Sí, pues cada un ten o seu sitio, ton hecho que te que opinión xa merece. Jami. Hombre, eu le visto algúns vídeos e algúns entrenamientos e a maiores do que dice Mozan, de que tiene un talento ofensivo moi bueno, tamén tiene un talento atrás de jugador destos de guerreros eh, eh, duro, o sea, lo vexe generoso, comprometido, a mí gustame moito este rapaz. O eh. momento que este sin esa ansiedade, que será xa o próximo día, é un... e se lle respetan as lesións é un fichaxe de luso para o bradoiro eh? que non, eu non esperaba eh? que viniera este rapaz para aquí eh? Bueno, pois esperemos ah. que faga un bo papel Temonos que despedir xa E nada, pois dicir que despois desas dúas últimas derrotas do equipo Dicíame un xogador outro día Que nin antes eran tan bons Nin agora son tan malos Hai que seguir confiando Eu creo nos. que agora mesmo Son boi que Estamos nunha situación extraordinaria no? Na tabla de, de no, clasificación. Bueno, pero ahora veñen equipos pues, pues, todos da parte alta, non? do oitavo para arriba. Sabemos que vai ser complicado. Pero o que bueno. acontece que na CB é moi difícil decir que é sí, o, que, que o, rival imbatible, non? ¿no? Claro. Pois pues mira, mira Valladolid, que... No, Valladolid. <laughs> o sea, antes de empezar a Liga, ah, se estaba, xa estaba na claro, es que... leva ¿no? catro victorias. <laughs> CB Canarias, <laughs> estes son unos mataos CB Canarias, todos os partidos, nos ha perdido un margen de, eh, estrecho claro. de puntos. Outro claro. día vai e gaña en, en, en Cajasol. Eh? Sí. Murcia, salvo o de Madrid que lle meteu unha pasada ah, espectacular, todos os partidos de Murcia, tanto os que ganou está sempre, o sea, aquí nadie regala nada, están todo o mundo ah, Que é o rival difícil, pois pues, o sábado é eh, o equipo de, o de victoria o que toque, que o, sábado pasado o rival moi difícil era Murcia, claro é que esta liga é <laughs> es así, o que, que nos toque no calendario é o rival difícil, exactamente Pois pues, moitísimas grazas, Mozan Cristina e Tonecho. Espero que estiveras a gusto que nos volvas a acompañar. Moito, moitas grazas. Graciñas a todos, nos volvemos mañá con máis deportes.